O índice de producción industrial ten disminuído en Galiza un 4,9% en Xaneiro, consecuencia da caída experimentada por todos os sectores, sobre todo o descenso de actividade no sector naval, na producción enerxética, na confección textil e na metalurxia. É dicir, todos os sectores que foron e deberían seguir sendo o piar da industria galega son precisamente os que máis caen. Según os datos do INE, Galiza tamén foi a comunidade onde máis baixou a producción industrial durante o ano 2014, mentras que se incrementou no conxunto do Estado. O índice de producción industrial tivo unha caída dun 4% en Galiza e un ascenso do 1,4% a nivel estatal, inda que a producción industrial aumentou o pasado ano en 10 comunidades autónomas. Tamén os precios industriais creceron en 8 comunidades autónomas, pero unha delas non foi Galiza. Galiza foi unha das 5 onde os precios industriais descenderon. O produto interior, os datos do produto interior bruto revelan que o negocio da industria galega está baixo mínimos, o seu menor nivel dende o ano 2005. Hai que remitirse ao ano 2005 para atopar un volumen de negocio tan menguado. O valor engadido bruto foi de 9.130 millóns de euros o ano pasado, un 4,5 menos que en 2013 e un 11,2% por debaixo de 2008. O peso da industria sobre o produto interior bruto a prezos de mercado era superior hai 10 anos, algo máis dun punto porcentual, donde o sector xeraba o 17,5% da riqueza galega e hoxe só supón o 16,6%, é dicir, un punto menos. A marcha do sector industrial, que xenera os postos de traballo mellor remunerados e sirve de tractor dos servicios, non dá mostras de mellora, por moito que o Partido Popular insista en que estamos na recuperación. Por cada posto de industrial, o decía a voceira de AGE, no sector naval de Ferrol, se xerarían 4 no sector servizos, porque son sectores que tiran da creación de emprego, posto que son sectores con salarios moito mellores e máis dignos que o sector servicios. Debemos potenciar os sectores productivos. Navantia ten que dedicarse a traballos de valor engadido, como plataformas offshore, para competir a alto nivel e non contentarnos cos pequenos floteis. A Xunta debe empregar as súas competencias en política enerxética para que non se volvan a repetir conflitos como do Alcoa, Celsa, Megasa, Ferroatlántica ou SGL Carbón, en busca dunha solución definitiva que ofrezca precios competitivos á industria. Os altos cortes da electricidade provocan gran incertidumbre na industria galega. Cada vez son máis as voces que reclaman un marco enerxético estable para as empresas e últimamente os economistas galegos consideran que o goberno debería garantir un precio competitivo da enerxía a empresas como Alcoa ou Megasa. A proposta de obligar os camións, outra das iniciativas de maiores dimensiones a circular polas autoestradas, vai en claro presuicio da industria galega. É evidente que nun territorio periférico o transporte encarecerá moitísimo o produto, facéndonos as industrias menos competitivas, que xa o son bastante por mor dos impostos aos hidrocarburos. As diferencias que hai entre o precio dos combustibles en Galicia e o resto das comunidades non deixaron de crecer dende que a Xunta en 2013 decidiu elevar o tramo autonómico de hidrocarburos ao seu máximo permitido, 4,8 céntimos. Mentras tanto, nese mesmo momento que Galiza marcaba o prezo máximo para os hidrocarburos, a medida tuvo outras solucións en outras comunidades. Por exemplo, o goberno navarro eliminou a taxa dos carburantes, en Cantabria rebaixouse e despois eliminouse este ano, en Castilla e León tamén rebaixouse a 1,6 céntimos, o que deixa a Galicia como a comunidade con maior presión fiscal. Polo tanto, remátaseme o tempo, vou dar o apoio a esta iniciativa porque tamén tiña a situación do solo industrial, como se empregou para contentar a alcaldes e non para dar solución real ás necesidades industriais do noso país. Polo tanto, o apoio do Grupo Mixto a esta iniciativa e esperamos que o Partido Popular, polo ben do noso país, se plantese realmente un plan de reindustrialización, porque senón nos convertirán a Galiza nun país dependente, que é o peor que nos pode pasar. Nada máis, moitas grazas. Grupo Socialista, señor Losada.